Coa allada posta no futuro e coas directrices europeas sobre carburantes sobre a mesa, o Concello de Vilagarcía decidiu apostar dende xa polas alternativas aos combustibles fósiles. Traballa adquiriu dúas novas furgonetas híbridas a gasolina e gas destinadas ao servizo de obras e mantemento de vías públicas. No goberno local indican que esta primeira adquisición de vehículos abre a porta a unha renovación global do parque móvil, aportando solucións locais a un problema global como é o cambio climático. A alternativa do gas é unha alternativa que, creemos que de futuro, porque as directivas europeas van a poñer moi vigilante o ollo a vigilar o que é sobre o diésel, tamén controlar a gasolina, porque, polas consecuencias e os efectos que provoca a súa combustión. Creemos, Repsol así non se comprometeu, a que irá pouco a pouco desenrolando e poñendo gasolineras onde haya esa disponibilidade de poder abastecernos dese gas que poida mover estes vehículos. A compra destes dous vehículos supuxo un desembolso de 22.000 euros. O goberno local indica que seguirá apostando por este tipo de vehículos que, segundo din, chegaron para quedar. No futuro apostaremos máis por vehículos máis industriales. Recordar que no post do ano pasado, de 2017, xa iba incluída a adquisición dun vehículo grúa para o servizo de alumbrado, que son vehículos xa máis costosos que necesitan que teñamos partidas máis amplias. Isto era remanentes que tiñamos de outros anos, de algún que nos sobrou este ano. Os pequenos iremos cambiando así pouco a pouco. Servicios como pode ser a policía, xa se fará cando toque o momento, contratos máis específicos. Pero, vamos apostando por isto. De momento, estas dúas furgonetas funcionarán únicamente con gasolina, xa que na zona non hai ningunha estación de servizo con gas. Con todo, segundo indican dende Rabella, no Salnés, hai en marcha un proxecto de creación dunha gasolineira que inclúa dispensadores de gas.